para comezar, Magdalena, podes explicarnos o proceso que seguiches para traducir Metal? Resultounos moi interesante. Nimona, dis? Sí. Vale. Pois, vamos a ver, eu sabía que era unha peli que estaba baseada nun cómic, entón, claro, o primeiro fundamental e o básico é coller o cómic e lelo. Ainda que non estea traducido a galego, pois eu sempre intento ler as obras. Leoas en original, en inglés, e lina en castelán, porque é a lingua máis próxima, non? E a partir de aí, pois, vin un pouco os personaxes, como eran, que características tiñan, tamén un pouco a linguaxe. Entón, a partir de aí, pois, xa logo empecé a traducir a peli co guión. Pero primeiro sempre intento, se hai un libro, intento ler o libro. Perfecto. Teresa di que se leu o cómic. Ti tiveches a oportunidade? Sí, efectivamente, o cómic, sí, o libro, o cómic, exactamente, sí, lino antes de empezar a traballar, claro. E que che pareceu? Pois sorprendeme porque eu non o coñecía, sabía que, bueno, cando empezou o proxecto dixeronme que era un cómic moi famoso, que trataba igual un tema que había que ter moito cuidado. Se te acordas na reunión de Netflix dixéronnos que había que ter moito cuidado con como se trataba o personaxe non binario, e, bueno, que era algo famoso, eu non o coñecía, recoñezo que non o coñecía. Vale, agora estas preguntas son para ambas as dúas. Como é a colaboración entre vos para mellorar a traducción? Bueno, para min a colaboración dela é fundamental, e dela e de calquera traductora. Me gusta moito ter contacto con ela porque, bueno, pues, despexa moitas sombras que eu poida ter a hora de enfrentarme con esa peli. Para min é indispensable. Ainda agora estábamos falando precisamente diso. A min enriqueceme moito cando a directora de dobraxe, que igual non sabe tanto inglés, pero precisamente como non sabes tanto inglés, cando unha frase está mal traducida, chama a atención. E dis, mira, que queres dicir exactamente aquí? E digo, non, porque en inglés di que tal, e dices, pero non queda redonda, entón será isto. Entón ela, pois, achégame algunha idea e digo, pois tes razón, enriquece e mellora, claro, mellora as frases, ao contexto, mellora todo. Sempre que unha persoa este atento que ti traduce, sempre te vai mellorar. Algún exemplo de adaptación na que vos puxerades de acordo? Sí, a de Lume, verdade? Sí, hai unha, esa comentámola precisamente en a Nimona di Metal en inglés, non? Di Metal. E eu, en principio, dixara Metal, pero logo falando con ela, díxome, non poderíamos atopar algo máis bonito que Metal? E dixen eu, e que tal Lume? E dime ela, perfecto. E foi iso, unha colaboración de que ela mirou o Metal, dixo, eu que di, pero non nos gusta. Quedaba perfecto na imaxe, porque ela fai así, di Lume. É unha palabra moi galega, moi propia, que transmite moito. Entón, ese é un exemplo moi claro de colaboración, de que eu traducín algo que era manifestamente mellorable, e falando con ela, pois conseguimos mellorarlo. Cal diríades que é a diferenza entre traducir e adaptar para animación e para carne e oso? Eso igual adaptar aí mellor que contestes. Sí, bueno, a ver, eu creo que é máis complicado para animación, moito máis complicado, porque, bueno, non hai os ritmos son, en este caso en concreto, que de Nimona tiña un ritmo loco, absolutamente todo, era un despropósito para meter todo aquilo na boca, e gracias a que tivemos un reparto moi solvente, sobre todo no caso dela, puidose facer un traballo moi bonito. Pero eu penso que é máis complicado para a animación. Eu creo que a animación sempre é moito máis complicada. A animación é... Pois mira, pois é a perspectiva que teño diferente. Eu prefiro traducir persoas reais que animación, porque animación prácticamente todas as frases son xogos de palabras, dobres sentidos, todo ten algo. En carne e oso hai frases que son, pois, hola, que tal, como estás, claro. Pero en animación todas as frases significan algo, teñen sentido, teñen unha palabra importante, requiren unha adaptación. Pero desde o punto de vista de axuste ou incluso de dobraxe, porque eu son actriz de dobraxe tamén, eu considero que é moitísimo máis difícil a animación, facela crible a animación que a ficción. Eu, me parece que para min a mellor escola para un actor, a unha actriz de dobraxe é esa, a animación. Se sabes doblar dibuixos animados, xa tes moito recorrido gañando. Esa é a miña perspectiva, claro.
Pois xusto esa era a última pregunta, que produto preferides? Ti xa dixeches animación? No, ao contrario, eu prefiro traducir persoas reais, non animación, porque a animación exixe un esforzo continuo. Non hai palla, digamos, non hai 4 frases de unha persoa que entra e describe que está aí a señora que lle acaba de caer a vasoira ao chan, non? No, a animación todo ten sentido, todo significa algo, e todo... Os nomes todos teñen un aquel, o sea, hai que darlle as voltas, os nomes sempre significan algo, non están porque sí. É máis complicada en ese caso de traducir, eu penso que sí. E de doblar, e de dirixir tamén, porque hai que coller a intención xusta para un boneco. E hai moitos matices na intención. Pero tamén cando queda ben, queda moi ben a animación. Escoller cal é a adecuada. E non son humanos, aínda que son moi expresivos, porque xa hai 3D, non chegan aínda. Entonces eu creo que facer real unha animación é moi complicado. Pois iso é todo, moitas grazas por responder a esas preguntas e polo vosso traballo. Moitas grazas a vos. Grazas. Nuestra colaboración durante el periodo de votación es la base para que podamos celebrar esta gala. Así que millones de gracias y a seguir votando.